Gracias, presidenta. Este grupo va a apoyar la reclamación de esta proposición non de ley y por la tarde voltamos a preguntar al consejero de Sanidad sobre este asunto. Tropezo tras tropezo, ¿verdad?, en la Consellería de Sanidad, escándalo tras escándalo. Y esa es la gestión de sanidad pública de este Gobierno. A Fiscalía, ¿verdad?, que no da feito con esta Consellería. Dos altos cargos imputados, sin cesar, por cierto, por la gestión de los tratamientos de hepatite C. A Fiscalía, pendiente de pronunciarse sobre posibles imputaciones en la Consellería de Políticas Sociales y en la Consellería de Sanidad por la desatención de una persona sin teito. Y ahora también pendiente de pronunciarse sobre o si responsables retrasos en las consultas de oncología no complejo hospitalario de Santiago de Compostela. A Sanidad está a enviar un SOS. No se salva ya prácticamente ningún servicio. Denunciamos ya desde aquí los retrasos en resonancias magnéticas en muchos centros, los retrasos y las condiciones en las que se estaban a hacer, los camiones, los retrasos en las citas de oncología en Vigo e incluso en los tratamientos de quimioterapia que, por cierto, en los meses de Nadal fueron escandalosos. Y ahora tienen que ser asociados organizada, SOS Sanidade, defensores do paciente, as persoas afectadas, as que denuncian esta situación que é intolerable. E como se dixo, citas de revisión das persoas enfermas con cancro que foron mudadas retrasando xa unha cita previa que tiñan antes concedida. E falábamos, como xa se trasladou, de 6-8 meses. Eu considero unha barbaridade en estes doentes, que ademais son persoas en situación pues, bastante vulnerable, e se teñen denunciado citas a través dos medios que estaban para o mes de maio deste ano e que se mudaron incluso a 2017, cando xa había unha espera previa, obviamente, en todos eses meses ata este mes de maio, cando se reprogramou. A resposta foron as queixas das persoas afectadas e como justificación o hospital tivo pois, que recoñecer a realidade, a falla de oncólogos e oncólogas suficientes para atender pois, ese demanda asistencial. Así o recoñeceu o propio centro. Por non incrementar as plantillas, cando, como xa se trasladou, efectivamente, hai un incremento da carga de traballo a traverso dese programa de xestión e, ademais, se teñen incrementado as persoas enfermas de cancro, esa cronicidade da que o Partido Popular tamén vota man en moitas ocasións, e desta vez parece ser que para incrementar as plantillas os profesionais non lle serve. O 5 de maio tiveron que recoñecer dende o hospital que esta situación era real, e dicir que se non houvese realmente denuncias destas persoas, a pesar de que a situación era coñecida porque era o propio centro que reprogramaba as citas, non se tiña feito nada. E dicir, se non denuncian as persoas, obviamente non se tería tomado ningún tipo de medida. Eu me pregunto por que agora se poden reprogramar esas citas, por que agora se poden suplir esas consultas, parece ser que pola tarde e antes non. E estaría ben que non lo dixeran, preguntaremoslo tamén pola tarde, porque agora se poden poñer eses medios cando, noutras ocasións, pois parece que non están a disposición. E por que agora nos queren facer creer que van a poñer máis medios económicos? Fai uns días salía o señor presidente, candidato Feijóo, dicindo que van facilitar máis cartos para suprimir esas listas de espera despois de telas ocultado, despois de ter recurtado a saciedade a sanidade pública. Parece un mal chiste, unha mala broma, que despois de recortarnos, agora veñan dicindo que van investir en recortar esas listas de espera, non? Esa é a planificación sanitaria do Partido Popular, e a pesar que dende a Administración se trasladou ademais que este problema xa estaba resolto, pois a pasada semana, e por iso tamén pola tarde falaremos co señor conselleiro, surdiron máis denuncias no complexo hospitalario. Eis a magnífica actuación planificativa da Consellería de Sanidade. Trasladábase a través dos medios de comunicación ao caso dunha muller operada de cancro de colon cunha metástase que, ademais, pois tiña un retraso de 6 meses na cita da resonancia magnética nuclear, foi chamada cando fixo a denuncia, máis agora agarda outra vez ata outubro deste mesmo ano para esa cita. Nos afirmamos no seu momento e o reiteramos que os recortes matan e exiximos que a Consellería tamén se faga cargo dunha vez por todas das súas responsabilidades. Quedan poucos meses de legislatura a verse dunha vez por todas se fan cargo das súas obrigas que xa vai sendo hora. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Solla.